mira desde o alto de San Roque a un mar diferente ao que faenou. Paco Alonso dedicou a súa vida a pesca en Celeiro. Agora, con 94 anos, é a historia viva deste oficio que veu evolucionar durante décadas. A súa testemunha é a dos protagonistas que forman parte do proxecto sociocultural Vive Mar, posto en marcha este ano en Viveiro, que dará na memoria de todos grazas a un documental que estamos a elaborar desde a TIC, colaborando co Concello Viveirense. Encontrome pues, orgulloso porque con estes audiovisuales pues, contribuímos por unha banda a preservar e divulgar o patrimonio material, neste caso da cultura mariñeira de Viveiro. Por outro lado, pues, estamos axudando aos rapaces que van a ser de bolseiros a contribuir a facer profesionales no tema do audiovisual. Estes documentos pasarán a formar parte do arquivo audiovisual da cidade e contribuirán a chegar ás novas xeracións e os visitantes a historia do mar e a súa cultura. Mostrar un pouco de sensibilidade con ese pasado que temos aínda aí recente e que creo que aínda temos a gran fortuna de que temos posibilidade de documentalo. En ese aspecto creemos que esta colaboración coa Deputación e coa Fundación TIC e demais pues, é moi importante. Será o arranque dunha colaboración máis ampla con Vivemar, un proxecto que acaba de nacer na localidade mariña para pôr en valor o medio mariño e que está a desenvolverse este mes cun amplo abano de actividades, entre elas exposicións como a esta fotográfica na Casa Consistorial. Unha vez máis, atende a petición deste Concello e se brinda a colaborar con nós dende tres perspectivas distintas, dando difusión ao proxecto, gravando os debates que terán lugar hoxe e mañá pola tarde, elaborando un documento audiovisual da memoria do patrimonio persoal mariño. Toda a semana foi un regueiro de colexios nas tres exposicións que temos, artes de pesca e embarcacións, o sea, o que é de maquetas de embarcacións, que está tendo tamén moi boa acollida. As actividades de Vivemar, que están a ter unha gran acollida, continuarán hoxe e mañá con dúas xornadas de debate que falarán sobre as consecuencias do plástico no medio marítimo e o tratamento da ría desde o punto de vista medioambiental. Os atos rematarán o domingo coa proxección de varias películas ao longo do día.